xuño deriva de Junius, nome latino deste mes. É tradicional afirmar que xuño é o mes que se dedicaba a deusa Juno, esposa de Xúpiter. Pero xa hai 2000 anos que o poeta Ovidio tiña dúbidas sobre isto. Dicían uns que este mes antes de chamarse Junius se chamaba Junonius, precisamente en honor de Juno. Outros afirmaban que se dedicaba a deusa da xuventude, Juventas, e outros a Concordia, porque fora que facilitara a Iuntio ou unión de romanos e sabinos nos primeiros anos da historia de Roma. Macrobio, en cambio, di que Xuño derivaba de Marcus Junius Brutus, o primeiro cónsul republicano tras a caída da monarquía. Para os romanos, Xuño era o mes máis favorable aos matrimonios, protexidos por Xuno. Esta deusa tiña un templo no Capitolio de Roma, e alí os seus animais sagrados, as ocas, deran alarma cando os celtas de Bregno atacaron Roma no 390 a.C. Como avisar en latín dice Monere, a esta deusa quedou o epíteto de Juno Moneta, a que avisa. 120 anos máis tarde, alí, no Capitolio, de par do templo de Juno Moneta, construíuse a ceca ou fábrica do diñeiro, e a xente empezou a traspasarlle o epíteto de Juno ao diñeiro. Así que foi alí, no Capitolio Romano, onde hoxe está o templo de Santa María in Araceli, onde o diñeiro se empezou a chamar moneta. E dai ven a nosa palabra moeda, a castelá moneda, a francesa monet e a inglesa money. O Menoloxio Romano dicía que Junius era o mes de segar a erva e de cavar as cepas. 2000 anos despois, ese segue sendo un dos traballos agrícolas deste mes en toda Europa. Ben falado! Onde nos miramos para ver se estamos guapos? O espello. Ves como sabes. Xa saben que en galego hai meses que teñen un segundo nome, que é o nome dun santo. Xuño, San Xoán. O 24 de xuño é o día máis longo do ano, o solsticio de verán, e a partir dai os días minguan. De San Xoán para as Navidades, os días van para atrás. Por raro caso, a xente do campo e a xente da cidade están conformes en que neste mes non lles gusta que chova. A choiva por San Xoán, tolle o viño e non dá pan. Mírense mala que é mesmo mala para as silveiras. Se San Xoán chora, a silveira non dá moras. E se van á praia e ven brincar os golfiños, poñeranse contentos porque é cousa bonita, pero os mariñeiros non lle gusta nada porque van detrás dos bancos de sardiñas. E claro, a sardiña polo abril colloa polo rabo e deixa ir. En maio asa no borrallo, pero en San Xoán xa pinga o pan. Abur.